A Fiscalía pide unha pena de 34 anos de prisión pro acusado do asasinato da moza Andrea Iturri en Palmeira en marzo de 2024. Está acusado dun delito de asasinato con agravante de parentesco, violencia de xénero e vulneración da liberdade individual. O xuízo está previsto que se celebre nos vindeiros meses na Audiencia Provincial da Coruña. Que tal, saúdos? Enchentes en Vilagarcía pola combinación de fortes chuvias e marea alta. Entre as 8:30 e a medianoite deste martes caeron na cidade 56 litros por metro cadrado, coincidindo cunha pleamar moi alta de case 3 metros, unha mestura que provocou enchentes en distintas rúas do centro da cidade. Xornada de folga das traballadoras da limpeza do Hospital do Salnés xunto coas compañeiras dos complexos hospitalarios do Barbanza e C reclaman equiparación de salarios e condicións ao resto de hospitais do Sergas. Dende esta semana convocan os martes e mércores paros de 2 horas por cada quenda. En Pontevedra, BNG e PSOE sentan as bases da negociación do orzamento pro 2026 coa revisión dos compromisos que xa estaban pactados. As dúas formacións mantiveron esta mañá a primeira reunión formal para abordar esta cuestión na procura de buscar consenso e medidas achegadas por ambas partes. Xa está aberto o tradicional mercado da Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra. Dende hoxe e ata despois de Reis poderán realizar as súas compras solidarias no local deste ano, número 14 da rúa García Camba, en pleno centro da cidade. O ano pasado, grazas a esta iniciativa, a asociación recaudou preto de 25.000 euros que destinaron a sufragar as súas actividades e investigación do cancro. E o Concello de Boiro pon en marcha unha nova edición do proxecto Enclave en todos os centros educativos do municipio. Centrarase, como en anos anteriores, na saúde mental, a prevención do acoso e a detección precoz de dificultades de aprendizaxe. Noticias que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Pois, como víamos en portada, hoxe coñecemos a solicitude da Fiscalía dunha pena de 34 anos de prisión pro acusado do asasinato da moza Andrea Iturri en Palmeira en marzo de 2024 por un delito de asasinato con agravante de parentesco, violencia de xénero e vulneración da liberdade individual. O xuízo estaba previsto que se celebre nos vindeiros meses na Audiencia Provincial da Coruña nunha data aínda pendente de asignar. No escrito presentado pola Fiscalía sinálase que o acusado actualmente en prisión esganou a moza na súa vivenda despois de manter con ela unha forte discusión debido a que a víctima decidira romper a súa relación con el. Ademais da pena de 34 anos de cárcere, a Fiscalía exixe tamén o pago dunha indemnización de preto de 170.000 euros para o fillo da víctima e outra de 130.000 para a súa nai, ademais de 15 anos de liberdade vixiada unha vez cumprida a condena. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista e o 016 é un número de balde que non deixa pegada na factura, aínda que é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Bueno, traballo arreo estes días pro persoal de emerxencias debido aos numerosos accidentes que se producen en toda a rede viaria da nosa contorna a consecuencia das intensas chuvias. A maioría deses sinistros son de escasa consideración. Un dos máis significativos producíase esta pasada noite na autovía do Barbanza á altura do núcleo boirense de Cespón. Por causas polo de agora descoñecidas, un turismo que circulaba en dirección á Ribeira saíuse da vía colidindo contra a barreira metálica de seguridade da autovía. A consecuencia do golpe, o condutor resultou ferido, polo que foi trasladado en ambulancia ao Hospital do Barbanza. Ata o lugar do accidente, ademais da ambulancia do 061, tamén se movilizaron efectivos do Parque de Bombeiros Comarcal de Boiro e Policía Local e Protección Civil de Boiro, así como a Garda Civil de Tráfico.
Atendan agora a este dato que deixa o mal tempo en Vilagarcía. Na cidade choveu este martes en só 6 horas como en toda a semana pasada. Caeron 56 litros por metro cadrado, deles 35 só nunha hora e media. A mellor intensidade das chuvias entre as 8:30 do serán e as 12 da noite coincidiu ademais cunha pleamar moi alta de case 3 metros, unha mestura que provocou enchentes en distintos puntos da cidade. A inmensa maioría das inundacións se deberon a un problema de cota. Na Praia da Concha, por exemplo, a auga cubriu parte do areal ata preto do paseo marítimo. Houbo tamén enchentes en Carril ou Vilaxoán e tamén en distintas rúas do centro urbano de Vilagarcía, na Avenida da Mariña, na Rúa do Río, na Praza de España, Rodrigo de Mendoza e Doutor Tourón, Matosiños ou na Rúa Clara Campoamor. Unha rúa esta última que vai ser inaugurada este venres logo das obras, unha situación que levou o PP a criticar a reforma para, lamentan os populares, que se inunde como antes. Dende o Concello apuntan que para evitar inundacións xa se ampliaron as tubaxes desta rúa pasando de 600 a 800 milímetros. O goberno local di que o nivel de inundación tería sido moito maior se o sistema de recollida de augas non se ampliase e que en tan só 25 minutos esa rúa xa recuperara a normalidade. Con todo, din dende o Concello, por moito que se amplíen as tubaxes e se melloren os sistemas de drenaxe, pouco poderá facerse cando, como en situacións como onte, coincidan precipitacións tan intensas cunha marea moi alta nunha rúa situada ademais a nivel do mar. Xornada de folga das traballadoras da limpeza do Hospital do Salnés xunto coas compañeiras dos complexos hospitalarios do Barbanza e CEE reclaman equiparación de salarios e condicións ao resto de hospitais do Sergas. Dende esta semana convocan os martes e mércores paros de 2 horas por cada quenda. Dende estas semanas, traballadoras do Servizo de Limpeza do Hospital do Salnés xunto coas do Barbanza e de CEE inician unha xeira de paros denunciando as súas condicións laborais en comparación co resto de centros de Galicia. Explican que no mes de maio presentaron un escrito reclamando unha reunión coa Xunta para tratar este tema, sen que polo de agora obtivesen resposta. Denunciar que a Xunta, co seu silencio, pois o que está é ocultando unha discriminación salarial e de dereitos nestes tres centros hospitalarios, non? É dicir, o resto dos centros hospitalarios que dependen dos Sergas, todos teñen a equiparación salarial ás condicións salariales e laborales que ten os Sergas e non entendemos por que nestes tres casos pois os Sergas non atenden a nosa reivindicación. Din que están a vivir unha discriminación respecto do resto de centros hospitalarios e explican que aquí no Salnés réxense polo Convenio Provincial da Limpeza. Económicamente é moitísimo máis beneficioso a situación laboral e salarial que recolle os Sergas ao seu personal propio que os convenios provinciales, eso sí, está claro. Logo de varias concentracións, esta semana arrancaron coas folgas, os martes e mércores ata finais de decembro farán paros de 2 horas por quenda. Vamos a facer as convocatorias de folga 2 veces por semana, os martes e os mércores de cada semana. De principio son 2 horas, de 9 a 11 e na quenda de tarde de 3 a 5 da tarde e vamos a continuar así hasta o mes de decembro. Se no mes de decembro, 2 meses de convocatorias, non temos resposta por parte dos Sergas, pois entonces aí iríamos a unha situación de máis contundencia convocando unha folga indefinida, non? Para estes paros decretáronse uns servizos mínimos do 67% que dende a CIGA consideran excesivos. En Pontevedra, BNG e PSOE sentan as bases da negociación do orzamento pro 2026 coa revisión dos compromisos que xa estaban pactados. As dúas formacións mantiveron esta mañá a primeira reunión formal para abordar esta cuestión na procura de atopar consenso e medidas achegadas por ambas partes. Dunha banda, o concelleiro responsable de Facenda, Raimundo González, explicou que as negociacións están abertas e que o obxectivo é chegar a acordos concretos que se farán constar nos propios orzamentos. Da outra, o líder socialista Iván Puentes asegurou que pro PSOE o paso necesario é partir do acordo previamente para poder consensuar novas actuacións que se inclúan nas contas do vindeiro ano. Ademais, avanzou que seguirán traballando nas vindeiras semanas coa vontade de conseguir un orzamento que sexa froito do acordo e da negociación.
Pois seguimos en Pontevedra porque o PSOE levará ao vindeiro pleno unha moción con medidas para incentivar o comercio local da cidade. Son propostas que nacen, segundo os socialistas, das diversas reunións que mantiveron con colectivos e comerciantes do municipio. Unha das iniciativas pasa pola posta en marcha dun viveiro ou aceleradora de iniciativas empresariais que teña a Parda como sede preferente. Este servizo contaría tamén cunha oficina municipal de apoio ao emprendemento local que se encargaría de informar e asesorar sobre liñas de axudas ao comercio e as PEMES da cidade. Os socialistas recollen na moción outra proposta dos comerciantes, a creación dunha bolsa de aluguer e venda de establecementos comerciais para poder ofertalos aos emprendedores. Tamén se reclama ao Concello que se impulsen formacións específicas en competencias dixitais e comercio online e que se retomen as promocións estacionais para fomentar as compras. Outra das medidas propostas pasa pola posta en marcha dun bono comercio. Crise do comercio local, en xeral, non solamente en Pontevedra, por diversos motivos, relevo xeracional, xente xoven gustalle máis a compra por comercio digital, etc. Pero, eu entendo que os concellos, así debe ser, son axentes determinantes para apoiar o comercio noso, o comercio de proximidade, así que E o PP consegue aprobar na Comisión de Pesca do Senado unha moción coa que exixe o Goberno Central un liderado claro e firme na defensa dos intereses estratéxicos do sector pesqueiro. O senador Manuel Ruiz aludiu ao progresivo deterioro dos intereses do sector en clara referencia ás últimas decisións tomadas no seo da Unión Europea. O Partido Popular levou á Comisión de Pesca do Senado unha moción a través da cal lle exixía ao Goberno Central un maior liderado na defensa dos intereses estratéxicos, con visión de país e capacidade de influencia ante as institucións europeas. O portavoz de Pesca do Grupo Popular, Manuel Ruiz, destacou na súa intervención o papel de España como potencia pesqueira dentro da Unión Europea, tanto polo volume de capturas como tamén pola dimensión da súa flota. Aínda así, segundo el, os intereses do sector pesqueiro español veñen sufrindo un progresivo deterioro nos últimos anos, no marco das decisións comunitarias. Ruiz advirte da proximidade das negociacións das cotas, de aí que sexa necesario, segundo el, reforzar a presencia e influencia de España nos foros de decisión europeos. El mes de diciembre se constituye como un mes importantísimo para lo que va a ser el desarrollo de la pesca, el esfuerzo pesquero, puesto que se estudian lo que son las propuestas de la Comisión. Desgraciadamente, el gobierno español nos suele traer la misma noticia que cuando se acerca a Bruselas, es decir, las propuestas de ICES son aquellas que van a ir adelante y todo ello porque no va acompañado con el armamento necesario, que en este caso es ni más ni menos los informes científicos que puedan contradecir a ICES. Do mesmo xeito, o senador popular pide impulsar tamén unha estrategia conxunta a nivel estatal para a negociación de acordos bilaterais de pesca con terceiros países, que garanta o acceso efectivo a caladoiros para a flota española e unha compensación xusta en termos de esforzo pesqueiro e contrapartida financiera. También necesitamos una estrategia nacional para lo que es la negociación con terceros países. Son importantísimos para lo que es la pesca española y vemos sobre todo como en el norte de África se aprovecha de esos acuerdos sin que haya una reciprocidad entre lo que la Unión Europea da y lo que recibimos sobre todo la pesca española. ¿Y dónde lo podemos ver? Pues en ese giliambientalismo que solemos decir desde este grupo, que cuando nuestros pescadores en el Mediterráneo solo pueden ir al mar 1 de cada 3 días, pues resulta que las flotas de Marruecos o de Túnez o de Argelia pescan en esas mismas aguas sin ningún tipo de restricción. Es decir, que el esfuerzo que hace para la sostenibilidad la flota del Mediterráneo europea no se ve compensado con ese mismo esfuerzo por países que están en las mismas aguas. A proposta saiu finalmente adiante, a pesar do voto en contra do Partido Socialista e a abstención doutros grupos, entre eles Vox.
Bueno, a volta da publicidade estaremos no Pazo de Vistarreal, ali ten a súa sede dende hai 10 anos, o Centro de Desenvolvemento Local de Vilanova. Hoxe conmemoraron este aniversario e tamén daremos unha volta por ese mercado de Nadal que, como todos os anos, pon en marcha a Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Centro de Desenvolvemento Local de Vilanova conmemora o seu 10º aniversario. O conselleiro de Emprego encabezou hoxe a clausura do programa de actividades que se desenvolveron nesas instalacións de Vistarreal con motivo desta década de apoio ao emprego e ao emprendemento. Por aquí pasaron nos últimos anos milleiros de persoas para recibir asesoramento e organizáronse centos de iniciativas formativas. O Pazo de Vistarreal en Vilanova pasou de ser un emblema do narcotráfico en Arousa a unha referencia no eido do apoio ao emprego. O Concello adquiriuno no 2010 e dende hai 10 anos, entre outros usos, é a sede do Centro de Desenvolvemento Local, un espazo de apoio ao emprego e ao emprendemento polo que nesta década pasaron milleiros de persoas. Esta mañá tivo lugar a clausura do programa de actividades que se organizaron con motivo deste aniversario. O alcalde salientou que o seu éxito está en dar resposta ás necesidades das persoas que acuden buscando ayuda. El objetivo es, y el espíritu es el de formar y resolver problemas. Y lo hemos logrado. ¿Y en qué notamos que lo hemos logrado? Pues aparte, en los tropecientos cursos que hacemos, en los miles de personas atendidas, en una cosa, que cuando alguien en nuestro conselleiro, y en esta comarca, incluso un poquito fuera de la comarca, necesita información o necesita ¿cómo podría yo hacer? Viene aquí. A clausura estivo encabezada polo conselleiro de Emprego e Comercio. José González puxo en valor o traballo que aquí se ven desenvolvendo co apoio da Xunta. De feito, moitas das accións formativas que aquí se desenvolve están impulsadas ou contan coa colaboración do Goberno galego. Una fórmula que creo que es además una fórmula de éxito, ¿no? Aquí, como dijo también el alcalde, apoyamos el trabajo por cuenta ajena, tenemos cursos de formación para desempleados, tenemos organización de obradoiros a través de los ayuntamientos, pero de forma importante, por el polo de emprendimiento, pues apoyamos a aquellos que quieren emprender, ¿no? Tamén aquí en Vistarreal está operativo dende hai un ano un dos 15 polos de emprendemento da Xunta repartidos por Galicia. Aquí no de Vilanova xa se atenderon uns 250 proxectos e a intención da Xunta é que cada un deles estea especializado. Tenemos que ser capaces de determinar cuáles son los negocios que interesan al territorio. Y además no son los mismos negocios en Vilanova que pueden ser pues en el Caurel o en la montaña de Lugo, en la montaña de Orense. Por lo tanto, tenemos que tener ese conocimiento del territorio para poderlo apoyar y de ahí esa especialización. En a liña de seguir concentrando esforzos, o conselleiro avanzou que aquí se porá en marcha tamén unha aceleradora de economía social. La vamos a denominar Xunta Impulsa y que va a formar o asesorar a 10 proyectos de economía social, ¿no? Aquí el objetivo es pues que se trabaje en esa línea. Antes se comentaba también por Belén, a través de cooperativas, otras fórmulas de economía social, y también aquí lo vamos a desarrollar dentro de esa línea de colaboración. Y dejarme ahora... Máis asuntos, a falta de man de obra é o principal problema que se están a topar nestes momentos as empresas do sector da construción. Así o apuntan dende a Asociación de Construtores de Pontevedra. O seu presidente explicou hoxe que o sector está nun momento de alto investimento, tanto público como privado, e que a escaseza de traballadores cualificados está a ser un reto para poder asumir a demanda. Esta mañá a asociación mantivo unha reunión co presidente da Deputación de Pontevedra para transmitirlle as súas inquedanzas. Nun momento de gran demanda, a falta de man de obra cualificada é o principal problema que se está a topar o sector da construción. Que é un momento de alta capacidade de traballo, de moita inversión, tanto pública como privada, tanto en obra civil como en obra de edificación, como en vivenda, e é un reto moi importante que temos por diante, non só en Galicia, sino en toda España, e é un reto que estamos dispostos a asumir
e a intentar buscar solucións que palíen aquelas necesidades que temos de profesionais, etc. É unha das cuestións que hoxe se puxeron sobre a mesa no encontro da Asociación de Construtores de Pontevedra. O sector botaban de opcións como a construción industrializada e outros sistemas alternativos para que esta falta de traballadores non lastre a actividade. No 2008 pasamos por un bache tremendo, as empresas reducironse ao máximo e foron capaces de, con prácticamente o oso e pouca cantidade de músculo, salir adiante. Daquela perdemos moitos profesionais porque se foron reconvertindo, porque pensaron que naquel momento a solución, a salida profesional non era a construcción. Non obstante, estamos recuperando gran parte deses profesionais. Incorporar a muller no sector é tamén outro dos retos no que están a traballar. Estamos facendo unhas campañas moi importantes para incorporar o tema da muller. O 50% da poboación non nos podemos permitir o luxo de prescindir de target da muller no nosa... Si está incorporado moito aos servicios técnicos, á administración, á gerencia das empresas, pero non a nivel de execución de obra. No encontro da Asociación de Construtores de Pontevedra celebrado esta mañá participou tamén o presidente da Deputación. Luís López trasladou o seu apoio a un sector que cualificou como clave e estratéxico. Xogan moito e xa levan xogando un papel clave no futuro da provincia. A Deputación é un aliado leal, nos momentos de maiores vicisitudes pois articulamos plans de investimentos. López aproveitou tamén o encontro para trasladar aos construtores unha demanda das administracións, que a obra pública teña preferencia á hora de executarse. Esa preocupación que vamos aquí a analizar como podemos canalizala para que a obra pública teña preferencia, que os contratos de obra pública a hora de executarse por parte das empresas pois podan ser unha realidade canto antes. O presidente provincial presentou ante a asociación os plans provinciais de obras que teñen previstos investimentos por valor de 128 millóns de euros nos concellos pontevedreses. O Concello de Rianxo procedeu nos últimos meses á renovación de parte das instalacións do cuartel vello. A actuación cun orzamento duns 50.000 euros foi posible grazas a unha subvención da Xunta. As persoas que estes días se achegan ata o edificio do cuartel vello observarán cambios significativos no seu interior, coa renovación da carpintería da planta baixa e un novo pavimento, así como a mellora dos baños do primeiro andar. A actuación cun orzamento de preto dos 50.000 euros foi posible grazas a unha subvención da Xunta de Galicia, enmarcada no programa de axudas da Dirección Xeral de Administración Local para a optimización das infraestructuras e equipamentos vinculados á prestación de servizos municipais. Renovamos a planta baixa, adaptamos os baños da primeira planta, cambiamos a carpintería interior e outra serie de actuacións que veñen a mellorar un espacio no que, ademais de ter distintos usos, ser moi frecuentado, alberga tamén dependencias municipais, non? Entonces, un espacio que ven de cambiar notablemente o seu aspecto, é unha actuación que se fixo tamén cunha axuda da Xunta de Galicia para equipamentos municipais e que tivo un importe aproximado dos 50.000 euros, non? E por outra banda, o Executivo rianxeiro recibiu tamén unha subvención por un importe duns 53.000 euros para a mellora enerxética do edificio de servizos sociais. Os fondos proveñen da Unión Europea e da Xunta e permitirán levar a cabo este proxecto cun orzamento total de algo máis de 66.000 euros. O obxectivo principal das actuacións non é outro que reducir nun 20% o consumo enerxético do edificio, mellorando a súa envolvente térmica e renovando o actual sistema de calefacción. E o Concello de Ribeira puxo en marcha un plan de limpeza dos parques infantís de todo o municipio. A Brigada Municipal xa cometeu unha actuación no recinto das Avesadas e na vindeira semana trasladaránse ao Parque García Ballón, comezando así polos parques máis concorridos. Garantir a máxima salubridade dos espazos de ocio infantil. Este é un dos principais obxectivos do Concello de Ribeira, que ven de poñer en marcha un plan de limpeza dos parques do municipio. As actuacións comezaron xa na zona de xogos das Avesadas e terán continuidade no Parque García Ballón en canto o tempo permita. Era moi importante tamén poñer o foco no que son os parques infantís, unhas zonas de ocio, de xogo, de recreo, moi utilizadas polos máis pequenas da casa e, polo tanto, en algúns casos atopábanse pois nunha situación bastante ao límite, digamos, do que é a salubridade, e nos parecía
Importante, como digo, poñer o foco na limpieza de todos esos espazos. Comezamos a semana pasada polo que foi a limpeza do Parque das Avesadas. Esta semana vamos a proceder ao que é o Parque García Ballón, que tamén, sobre todo, na parte máis pegada ao que é a zona do León do Padín, pois está bastante sucio. Creemos que, bueno, que dende logo é unha das medidas que hai que tomar en canto a limpeza. Tras actuar nas zonas de maior afluencia de nenos, o plan chegará a todos os parques do municipio, co obxectivo de manter en bo estado tamén as áreas recreativas das distintas parroquias, especialmente durante o inverno, cando o mal tempo provoca unha maior acumulación de lixo no chan de caucho. Esta posta en marcha do plan de limpeza de parques, pois, dende logo, vai a pasar por todos os parques, non só do núcleo urbano, sino, por suposto, que non pode ser de outro xeito, tamén de todas as nosas parroquias. Polo tanto, convidamos a veciñanza que, se tamén algo se nos queda esquecido no tinteiro, pois que nos fagan chegar as incidencias dos parques infantís, porque pois progresivamente iremos pasando por todos e cada un dos parques do noso concello. Xa está aberto ao público o tradicional mercado da Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra. Dende hoxe e ata despois de Reis poderán realizar as súas compras solidarias no local deste ano, o número 14 da rúa García Camba, en pleno centro da cidade. O ano pasado, grazas a esta iniciativa, a asociación recaudou preto de 25.000 euros que destinaron a sufragar as súas actividades e a investigación contra o cancro. O baixo do número 14 da rúa García Camba en Pontevedra é dende hoxe un punto de solidariedade. Ata despois de Reis acollerá o mercado da Asociación Española contra o Cancro. Cosas que la gente tenga en casa y que a lo mejor no va a utilizar, pues solidaridad, como siempre solidaridad. Nos lo trae, nosotros lo revendemos y con eso vamos a hacer muchas cosas, como siempre, ya sabéis, para los servicios que damos e para a investigación. Dende €1 ata os 120 que custa o obxecto máis caro, un Belén artesanal, no mercado poderán atopar numerosas opcións para regalar ou regalarse. Bisutería, menaje, bolsos, pañoletas, de todo lo que la gente buenamente nos va trayendo. Como sabéis, no aceptamos ni ropa, ni zapatos, ni porque, bueno, eso es muy personal. Estará aberto de luns a sábado en horario de mañá e de tarde. Nada disto sería posible sen os 70 voluntarios que se ofreceron para cubrir as quendas. Yo organizo la actividad, pero quienes lo mantienen son ellos. Ten en cuenta que son equipos de 4 o 5 voluntarias, de lunes a sábado, 2 turnos por día. Porque haces unha cousa altruista e ves que ten un significado bueno, a vez tamén a xente colabora moitísimo, tú podes axudar a outras persoas que están pasando polo mismo que ti pasaches, e aparte é bueno para recaudar fondos en todos os aspectos. Carmela sabe do que fala, sufriu o cancro na súa familia e ela mesma é paciente desta enfermidade. Para a asociación só ten palabras de agradecemento. Meu pai morreu de cáncer, cando morreu el, a semana seguinte me diagnosticaron a mí tamén de cáncer. Miña nai, a cabo de 2 anos, morreu de cáncer tamén. Entonces, unha vez que eu estaba ben, pois me empecé a poñer de voluntaria, que eu estaba separada, non tiña ingreso ningún, tiña 2 nenos pequenos, entonces me colaboraron comigo moitísimo. Porque recordemos que todo o recadado neste mercado solidario irá destinado a manter as actividades gratuitas que a asociación realiza durante todo o ano para pacientes oncolóxicos e as súas familias. Tamén dirixirase a apoiar a investigación do cancro. Pues mira, el año pasado conseguimos casi 25.000 euros, así que este año esperamos o mantener la cifra o superarla. O mercado solidario da Asociación Española contra o Cancro estará aberto, como dixemos, de luns a sábado pola mañá de 10:30 a 1:30 e pola tarde de 5:30 a 8:30. Máis cousas, o Concello de Boiro pon en marcha unha nova edición do proxecto Enclave en todos os centros educativos do municipio. Centrarase, como en anos anteriores, na saúde mental, a prevención do acoso e a detección precoz de dificultades de aprendizaxe.
Son moitos e moi variados os ámbitos de actuación do proxecto Enclave, que busca promover a educación en igualdade e a saúde en todos os centros de ensino do municipio. Os programas que se levan a cabo no marco deste proxecto van mudando cada curso, vímolo agora que se muda o tema de dentistas, non? E vaise adaptando ás necesidades que vamos detectando nas aulas, non? Para iso hai un contacto directo co profesorado e cos colexios, non? E, bueno, e o que se fan é estudiar as ferramentas como a inteligencia emocional ou a resiliencia e procurando crear un contorno escolar máis seguro, máis empático e máis saludable, non? Os programas que se desenvolverán ao longo deste curso 2025-2026 volverán a incidir na saúde mental, ofrecendo apoio ao alumnado procedente de familias vulnerables ou con necesidades psicosociais específicas. Desenvolverase tamén un cribado para a detección temperá de dislexia ou TDAH, en colaboración coa Facultade de Psicoloxía da USC. Na primeira fase detectáronse signos de alerta en aproximadamente un 25-30% do alumnado de primeiro a terceiro de primaria, predominando os casos con sospeita de dislexia un 80% e TDA un 20%. Na segunda fase confírmanse 107 diagnósticos de dislexia e ou TDAH entre o alumnado de segundo e terceiro de primaria. É un dato provisional á espera de xuntar os datos de todos os centros, pero xa hai 107 detectados. Outro dos piares deste programa é a prevención do acoso escolar, a través de propostas de mellora da convivencia e resolución de conflitos nos centros educativos. Como a complemento, desenvolverase un obradoiro de emocións a través do teatro e o xogo dramático para favorecer o benestar e o desenvolvemento persoal. Este teatro escolar ten como obxectivo a educación emocional. Axúdalle aos pequenos e ás pequenas a regular as súas emocións, a autocoñecerse, para que logo en secundaria pois non haxa tantos problemas de conflitos entre iguais, cheguen xa un pouquiño máis formados neste sentido, non? En canto ás emocións, á xestión emocional. Por último, como en anos anteriores, o Concello contará tamén coa colaboración da Facultade de Óptica da Universidade de Santiago para a detección temperá de dificultades visuais no alumnado de primaria que poidan estar a dificultar o proceso de aprendizaxe. En Vilagarcía esta mañá entregáronse os diplomas ao medio cento de participantes na quinta edición de Camiños do Coñecemento. No marco desta iniciativa, organizada entre o Concello e a Universidade de Santiago, os xa 54 graduados desta convocatoria aprenderon sobre historia, patrimonio e bioloxía a través de sesións impartidas durante o mes de maio por profesores da USC. A programación muda de xeito anual. Este ano as materias foron Historia da Fotografía, unha viaxe dende a cámara escura ata a era digital, orixe do culto xacobeo, historia e lenda e especies arbóreas da contorna. A maiores realizaron algunhas saídas para completar as sesións, como por exemplo a Padrón ou o Parque Enrique Valdés Bermejo. Durante a entrega de diplomas, o alcalde Alberto Varela puxo en valor o traballo do equipo docente e asegurou que o Concello seguirá apoiando o programa. Pois por moitísimos máis camiños de coñecemento e que vos tamén andedes o camiño durante todo este tempo con nós. E xa vamos preparando o sexto, sétimo e oitavo curso dos camiños de coñecemento. Nada máis, sei que é o menos importante. O importante eran todas esas clases que diches e o proveito que sacáchedes, pero tamén nestas graduacións hai que ter ese formalismo que acredite o coñecemento que adquiríchedes. Pois con estes camiños do coñecemento rematamos. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.